Afonso VII, rei de León, emperador de Hispania e orixinario de Caldas. A Asociación Cultural Terra Calda quere recuperar e poñer en valor a memoria histórica desta personaxe, unha das máis relevantes da historia medieval peninsular. Tiñamos que facer algo para revitalizar, verdade, esta figura de Afonso VII, que é quen, como digo, o noso alcalde, lle dá o nome a este concello. O tema da estatua é importante para nós que sexa algo que sea partilhado pola xente non só de Caldas, sino de os nosos visitantes, a xente que aprecia a cultura, a xente que está comprometida ca historia, verdade? E os nosos veciños seguramente van a colaborar para poder levar a cabo este proxecto. Por iso veñen de impulsar un proxecto para erixir unha estatua na súa honra, coincidindo co 900 aniversario da súa coroación. Hoxe presentaron unha campaña de crowdfunding en Berkami para poder facer realidade o monumento. Dentro do proxecto de Berkami, pois evidentemente as donacións teñen recompensas, pode facerse unha donación anónima, altruísta, pero hai unha serie de recompensas que se poñen dentro desa páxina, que se poden mercar, que son láminas conmemorativas, que son numeradas, exclusivas. A estatua está actualmente en elaboración e a intención é que se poida inaugurar a finais de setembro. Barállanse diferentes localizacións, como a contorna da igrexa de San Tomé, a entrada de Román López ou as inmediacións do asilo. Como ben di ese dito que hai que dice que temos que saber de onde vimos para saber a onde vamos, evidentemente, se un concello como o de Caldas, que no seu propio nome leva de reis, non honra e non ten presente a quen lle dou o nome, tanto Alfonso VII como Dona Urraca, pois estaría coxo ou algo lle faltaría, non? Outra das accións que se realizarán en Caldas ao redor da figura de Afonso VII é o seu nomeamento como fillo predilecto. Segundo o alcalde, a intención é confirmalo no pleno de xuño.